O prezo medio da gasolina volve tocar un novo máximo anual esta semana, despois de encadear máis de 3 meses de alzas, polo que acumula xa un encarecemento do 10% no que vai de ano. O prezo medio do litro de gasolina sitúase xa no 1,68 €, o seu nivel máis alto dende mediados de outubro, despois de subir 0,6% con respecto a hai unha semana, sumando así a súa 14ª subida consecutiva, segundo os últimos datos do Boletín Petroleiro da Unión Europea. Doutra banda, o prezo medio do litro de diésel cortou coa súa serie de 4 semanas en alza ao abaratarse un 0,13%, caendo ata o 1,55. A pesar desta baixada, no que vai de ano, o diésel repuntou un 4,35%. O prezo medio de ambos carburantes comezou en 2024 rexistrando as súas primeiras subidas en 3 meses, tras acumular un descenso tras outro dende finais de setembro de 2023, o que levou a despedir o ano instalado en niveis mínimos de exercicio, despois de sumar un abaramento de case o 15% no caso da gasolina e de máis do 13% para o diésel. Con estes niveis, o prezo da gasolina sen chumbo de 95 mantense en España por debaixo da media da Unión Europea e no caso do diésel ocorre o mesmo.